A falta de oferta de alugueiros provoca que os prezos sigan subindo. En 5 anos dobráronse no Barbanza, onde se chega a pagar 550 euros ao mes. O mercado inmobiliario segue falto de vivendas para vender, pero tamén para poñer en alugueiro. Non hai oferta para cubrir a demanda existente, polo que os prezos seguen a incrementarse, o que afecta directamente ás persoas que buscan alternativas á hora de independizarse ou mudar de vivenda. E despois un pouco o medo que hai que siguen tendo os propietarios á hora de aluguer, non? Porque hai incluso en algúns casos que estamos encontrando o medo dos propietarios fai que en canto hai inquilinos que marchan porque terminan contrato, porque compraron, porque cambian de zona ou que sea, eses pisos non están volvendo ao mercado de alquiler, sino ou ben que o retiran, ou ben o dedican ao vacacional ou pasan a venta. Entón estamos outra cara da moneda tamén que se está retirando a oferta e está engordando o problema que hai co alquiler. Isto favoreceu que os prezos do alugueiro no Barbanza, que antes rondaban os 300 euros ao mes, se dispararan. É que en prácticamente 5 anos doblaron o precio dos pisos do alquiler. Antes un piso que costaba 2 habitacións, que de media podían dar en torno aos 300 euros, hoxe prácticamente non encontras nada con menos de 550. O sea, están prácticamente, son 5 anos que me parece estamos falando de subidas dun 20% anual. Os propietarios que queiran alugar as súas propiedades teñen un seguro para garantir o pago do mes no caso de que o inquilino non o realice. A maioría, hoxe é impensable, casi ningún propietario xa non quere alquilar sin facer un seguro de impagos de renta, seguros de alquiler e demais. Pero aínda así hai propietarios, sobre todo se é xente maior, xente de unha edad xa un poquinho alta, que incluso sigue tendo moito medo, non? Realmente o problema que nos estamos encontrando cos propietarios é a inseguridade jurídica que teñen, sabes? Entonces eso fai que non, ou que coste moito que os pisos entren novos ao mercado de alquiler, ou manter incluso a veces os que hai. Incluso hai propietarios que levan moitos anos alquilando e agora a hora de volver a alquilar lles costa porque teñen medo. E coa aparición do alugueiro vacacional aínda hai menos opcións. Esa tendencia superou o alugueiro anual o pasado ano. Con todas estas medidas que hai, estas últimas cambios que hubo, pois coa prórroga dos alquileres, con que si vamos, que si non vamos, que pasa? É o que falamos, inseguridade xurídica, están cambiando continuamente as normas e ao final incluso, é máis, hai compañeiros e inmobiliarias que están deixando de ofrecer e alquilar pisos por eso mismo, porque teñen, si xa están traballando moi pouquiño, os propietarios costa convencelos de que entren novos, de que outros se retiran e incluso con continuos cambios legislativos que ao final xa te perdes con tanto cambio, a veces xa nin a inteligencia artificial xa aclara moito o que hai, entonces eso fai que se retire moito piso do mercado de alquiler e o que fai eso, pois, que pasa? Que engorda moito máis o problema que realmente estamos tendo. Non cabe duda que os políticos, bueno, pois parece sí que a idea, a intención é boa, pero o resultado está sendo desastroso. Polo que pide sentido común a hora de lexislar para non empeorar o problema. A poboación aumentou, pero non o fixeron as vivendas en alugueiro para dar servizo ás súas demandas. Eso non fai máis que seguir subindo a demanda, seguimos subindo coa necesidade de vivenda, pero os mensajes que dá o goberno é que todo vai ir en contra do propietario, pois, oye, se o goberno non os pon e o que está poñendo o mercado os pisos de alquiler o estás asustando e o estás quitando do mercado, pois os resultados blanco e en botella, non? O sea, van a ser desastrosos tamén. Entonces eso, o que fai mismo en zonas como aquí en Ribeira, en Boiro, que nós non o traballamos, pero fai anos que parecía impensable, que estaba anos luz, que é como alquilar habitacións, o sea, para unha familia que alquile por habitacións, pois está chegando aquí. O sea, algo, e a precio, o sea, o que falamos, fai 5 anos alquilabas un piso en 300 euros e hoxe están salindo ao mercado habitacións, unha habitación en 250 a 300 euros. Polo que reitera a necesidade de que os gobernos axuden dende a súa posición para poñer solucións a esta problemática que está situada polos españois como a maior preocupación nacional.